Imos probar a versión 2.0 da mochila Fidela e a Fidela Toddler, unha mochila que vai moi ben a partir de que os peques teñen control cefálico, máis ou menos miden 74 centímetros ata os 98 aproximadamente, vale? Falamos de nenos, nenas dende máis menos 4 meses, 4 ou 5 meses, máis ou menos, ata os 3 anos. Vale? É unha mochila que nos vai chegar ata os 30 kilos do bebé, así que é unha mochila con unha horquilla moi ampla. Bueno, por que unha mochila con esa horquilla tan ampla? Porque podemos reducila ou ampliala segundo o tamaño do bebé, cun sistema moi sinxelo, característico de Fidela, que é o sistema de lazada, vale? Simplemente fago lazada, eu necesitarei máis ou menos este tamaño para o bebé o que vou portear, lazada para reducir o ancho do panel e lazada tamén para reducir o alto do panel. Esta é unha mochila interesante para os que tedes, por exemplo, un fular elástico, tedes un bebé grandón, enseguida vos empeza a pesar, o fular empeza a botar, así que pode ser unha boa opción. Igual que sucede coa Fidela Baby, a Fidela 2.0 tamén ten 2 puntos de axuste ao panel, ou a parte baixa do panel, o cinto, ou a parte media do panel, que sería para empregar a partir de que a bebé é capaz de manterse sentado por si mesmo, vale? É igual que acontece tamén na Baby, o tirante, o diámetro do tirante axústase en 2 puntos. Podes axustar dende 3 puntos distintos, vale? Esta correa cortiña, que é unha correa guai para a batalla, é dicir, para o momento no que estamos porteando, necesitamos afloxar, necesitamos axustar, é unha correa que nos ven moi ben, vale? Deixa de 3-4 dedos sempre desta correa e despois a traseira que é coa que facemos o primeiro axuste cando montamos o bebé. O mesmo do outro lado, como sempre, como vos digo con todas as mochilas, sempre vos recomendo ter as correas máis ou menos simétricas nos dous tirantes. E despois están estas correas que veñen á parte alta do panel, que podemos rematar con elas o axuste ou podemos afloxar, se damos o peito, vai nos vir moi ben para afloxar e poñer o peque a tetear sen ter que sacar a mochila, xa con peques un pouco máis grandes, vale? Bueno, eu coloco a mochi máis ou menos na cresta, é onde estou cómoda, co tamaño do bebé que teño, e remato o axuste. Axustade ben, vale, neste punto, porque hai certa tendencia a deixar floxo, entón non conseguimos, se axustamos moito arriba, o cinto vai se nos subir, pode ser que co peso do bebé se nos vaya cargando a lumbar, así que é importante, donde que irades axustala, onde teñades que colocala pola altura do bebé, que vaya ben axustada. Como sabemos a altura? Bueno, o bebé ten que quedar a altura dun bico, vale? Cando xa son máis grandes non é tan importante, pero non vamos levar a cabeza do bebé aquí porque sería incómodo para ele e para nós. Unha vez feito isto, collemos o bebé. Bueno, primeiriño de todo, para asegurarnos de que conseguimos aí axustar a mochi moi ben, bascular a cadeira ou a pelvis do bebé, vale? Que basicamente é darlle a postura, xeonllo máis alto, culete máis baixo, que lle damos cando collemos no colo. Bueno, pois iso é o que facemos, traémolo aquí, acompañamos o seu corpiño e fixadevos que estas correas, que son os dos tirantes, teñen que vir pegadas ao voso corpo, vale? Así que é importante que queden por diante da perna do bebé e non por trás da perna do bebé, vale? Así que unha vez colocado, subimos o panel, aí acompañando ben a postura do peque, un tirante, outro tirante. Asegurámonos de que o panel chega ben de xeonllo a xeonllo,
e pechamos atrás. Vale, unha vez feito isto, bueno, o bebé está moi separado do meu corpo, así que vamos a axustar o bebé. Tiro un pouquiño da corta, tampouco demasiado, e tiro da larga. Un pouquiño da corta e da larga. Ata asegurarme de que o bebé vai pegadiño ao meu corpo. Aquí estaría axustada a mochila. Para afloxar, se non sodes quen, para quitar a mochila, se non sodes quen de chegar atrás, o que facemos é abrir, levantar. Por iso, ter correa sempre aquí vai vos axudar. Fixadevos que simplemente levanto desde aquí. Se non tivésemos correa aquí, teríamos que ir á traseira, e a traseira quedame moi atrás, así que me vai resultar difícil. Vale? Afloxo, e retiro. Nun momento de superapuro, que sei eu, que non estades vos facendo a mochila e non vos dades con ela, bueno, pois simplemente abrimos. Claca, vale? Xa temos, abrimos aquí, e listo, e aquí sí que xa chego sin dificultade, vale? E aquí estaría a 2.0 de Fidela vista.